Neste vídeo vaise comentar un exemplo de como se fai a análise a posteriori do análise cluster. A idea é, nós xa fixemos os cálculos, temos uns individuos separados en grupos en función dunhas variables. Temos unha interpretación en función desas mismas variables, pero interésanos completar o perfil usando variables diferentes. Hai criterios que poden ser usados como un análisis discriminante ou unha regresión logit, pero ímonos centrar en cosas máis simples. Entón, a partir desas cosas vanos decir en que cales das variables novas que temos tamén sirven para diferenciar as propiedades de cada un dos grupos. Iso é o noso objetivo. Como sempre, temos todo agrupado nun cartafo de traballo. Abro desde o proxecto e vou usar un esquema xa preparado. Vou usar tamén a chuleta cos códigos para isto exactamente, e de maneira puntual vou usar unha das chuletas que vos entreguei para a clase de Deplir, para algo puntual que non sempre se fai nunha análise deste tipo. Entón, comenzo típicas configuracións, carga de paquetes. Cargo tamén un par de comandos preparados dentro do ficheiro de código funcións cluster2. Para a carga de datos vou usar un exemplo xa listo. Fixe unha análise xerárquica previa dos datos con 3 variables. Guardei os resultados cos grupos conseguidos e vou nos cargar agora. Teños nun ficheiro que chamei neodatos.rdata. Cárgase e así vemos como son. Os datos proceden dunha análise de valores dos 35 valores do IBEX nun momento determinado e do propio IBEX. Medía a súa cortose, a simetría e o coeficiente beta. Creábanse os grupos a partir de aí. Guardábase nunha cuarta columna os valores dos grupos que correspondían a cada empresa. E hai unha serie de variables que non se usaron na análise cluster que poden ser usadas para mellorar a interpretación. Podrían usar todas nunha análise real, pero eu só vou usar unha de tipo cualitativo e outra de tipo cuantitativo para que vexades como se fai. Entón, vou empezar con unha de tipo cuantitativo. Vou empezar ca desviación típica de cada valor durante o período estudiado, porque sei de probas previas que esa é significativa. Ben, o objetivo é estudiar se esa variable produce diferencias entre os grupos. Entón, eso pode facer gráficamente a simple vista con diagrama de caixa separados por grupos. Teño unha chuleta. Na chuleta coloquei de forma sofisticada para que vayan quedando exemplos de código un pouco elaborados con saídas bonitas, pero podríase facer simplemente como vos pode toda a vida. E que representar a desviación típica en función dos grupos. É isto. Isto xa é analizable. Feito desta forma máis sofisticada, fago en 2 pasos. Primeiro fago o cálculo e gardo nun obxecto. Despois, como vedes, non sabeu nada. Agora executo ese obxecto e se ve o resultado. Eso faise cando se pensa
facer probas cos gráficos e iros modificando paso a paso. De todas formas, como non o vou facer, prescindo desa parte. Esa tampouco vou usar. E aí teño a primeira información sobre a variable de desviación típica. Podría melloralo un pouco. Que me di esta información? Que o grupo 1 é o que tende a ter maiores desviacións típicas. Se ven, tamén ten un rango bastante grande de valores. O grupo 3 sería o seguinte, pero hai menos diferencia que o grupo 2, que é o que ten menos desviacións típicas. A simple vista parece que hai diferencias. De todas formas, sempre hai que confirmar con contraste, que para a diferencia de medias é o ANOVA, que vai nos resultar útiles. Porque a pesar de que as diferencias se ven, a dispersión, cando é grande, fai que esas diferencias non se poidan separar do que é aleatorio e non resulten significativas. Entón, hai no que comprobar. Ben, se estivese analizando dúas variables, podía analizar de dúas en dúas con diagrama de dispersión, pero bueno, saltar. Entón, contraste, ANOVA. O código que vos dou asigna o nome de variable a variable numérica, ne factor 1 o factor que quero usar, bueno, calculame o número de clústeres, porque o vou necesitar para un cálculo posterior, fai o cálculo do ANOVA e gardao nun obxecto básico, e despois garda tamén o summary dese básico, porque tamén os uso nos códigos seguintes. Ese cálculo permíteme ver o resultado. Executo e ben, dime que a desviación típica é diferente nos tres grupos. Tamén me axuda a definir o perfil de cada un deles. A cuestión é, vale, hai diferencias. Todos son diferentes de todos? Ou ao mellor, 2 e 3 son iguales e só un é diferente? Ou 1 e 3 son iguais e só 2 é diferente? Para iso faise contrastes, o sea, análise a posteriori do ANOVA. Son contrastes post hoc, acostuman a chamar. Eu representei mediante unha visualización. En realidade, resumino dous comandos. Neste primeiro é unha gráfica con a rebase. Permítevos ver as diferencias entre os grupos. En principio, o 2 parece máis diferente que os demais, pero tamén influi na significación a dispersión que teñen entre eles. Non é tan directo, pero polo menos davos unha idea do orden e como aparecen estes agrupamentos, que ao mellor tendes que usarlo para decidir despois o resultado. Con isto ver Takey, realízanse os contrastes de Takey e presenta un resultado resumido. Takey falla todas as comparacións posibles entre 1 e 2, entre 1 e 3 e entre 2 e 3. 1 e 2, pero valor moi baixo, aparece aquí como significativo. Por tanto, aí sí podemos afirmar que hai unha diferencia. Despois todo dependerá da coherencia que teñan os outros resultados. 1 e 3, pois non hai, porque aparece o p-valor alto. E 2 e 3, 2 e 3 tampouco, o p-valor tamén aparece alto. Por lo tanto,
1 e 2 parecen diferentes, 1 e 3 non, e 2 e 3 non. Temos que tomar unha decisión. Como a nova nos dixo que se había diferencias, o único que marca algo de diferencia é o 1. Por lo tanto, considero que o grupo 1 ten un comportamento diferente dos demais desde o punto de vista da desviación típica dos datos, e anotaría esa información para ir creando o perfil dos grupos. A desviación típica non aporta nada a diferencia entre os outros datos. Toca ahora ver como se fai o estudio das diferencias para unha variable cualitativa. A única variable que pode transformarse en cualitativa é POSIX, pero xa fixen a proba e non será significativa. Vou crear unha simplemente para que vexades o que habería que facer. Normalmente non é necesario, pero neste caso vou coller a desviación típica e transformala nun atributo. Para iso en deplir hai un código que mo fai na chuleta. É o que se denomina discretizar, separar unha variable continua en atributos, digamos, en intervalos, e asignar a cada individuo o valor do seu intervalo. Uso neodatos e gardo o resultado en neodatos. O atributo vou no crear facendo un cortes cat en dtype. E a cuestión é con que valores. Vou examinar as características de dtype e sei que empeza un pouco por encima de 0. Vou facer 3 grupos, porque con 3 grupos sí que me sale significativo. Interésame que o vexades un caso. Entonces, o primeiro corte teria que ser entre o primeiro cuartil e a mediana. Escollo por unhas provas que fixen antes 0, 145. O terceiro grupo debería estar entre 0015 e 0020. Escollo 0.185. A idea era que me quedasen os grupos bastante equilibrados. E remata en infinito. Son os extremos dos intervalos. Para etiquetas, menor, medio, media, desviación típica, e maior. E guardar esa nova variable tamén en neodatos, con todos os resultados. Aquí teño atributo, un factor con 3 niveles. Ben, xa podo comenzar co exemplo. O primeiro que se pode mirar é como son as tablas de converxencia dos grupos con este atributo. Aquí as teño. Primeiro creo a táboa, que pode ver como é, e como sempre que acordarse de correxir a chuleta, porque o quero facer por atributo. Aí está, menor, media e maior, e acabo de descubrir que cometí un fallo. Non era 0.145, era 0.0.145. Metemos todos na mesma etiqueta. Nada grave. Agora sí. Xa se ve que o grupo 1 é o que ten menos empresas con desviación típica do grupo menor, que se quedan para o 8 e para o 3.
Pódese ver en porcentaxe, que se pode volver a calcular a táboa ou poñerlle dentro xa calculada. Fai táboa en porcentaxe, pero calculado por filas. Se quixera calcular por columnas, poñeríalle un 2 e redondeo a 2 decimais. Aquí xa medí. No grupo 3 teñen a maioría dos datos dentro da etiqueta menor, mentres que o grupo 1 repárteos entre media e maior. Vese que algunha diferencia hai. A cuestión é se é significativa ou non. E sabes se é significativa con terche cadrado de independencia. Efectivamente, sai moi significativo. De todas formas, como é sensible o cheste cadrado o terche cadrado a distintos detalles, por exemplo, o tamaño da amostra, se tivésemos moitos datos, seguro que sería significativo. Próbase tamén con medidas de asociación. Por exemplo, a V de Kramer. Todos estes cálculos estamos facendo sobre a táboa xa calculada, posto que yo sei que aplicaron a táboa. V de Kramer tamén 0,44, é un valor alto. Estamos entre 0 e 1, pero considérase a partir de 0,2 medianamente alto, 0,3 alto e 0,5 moi alto. De forma resumida. Pódese ver tamén gráficamente. Con isto o que soben é que había relación. Pódese botar un vistazo a este comando, porque me representa gráficamente como está organizados ese atributo repartido por grupos. En ningún caso chegan a ser unhas diferencias significativas. De todas formas, xa que afirmo que hai diferencias a que se deben. A que no grupo 1 hai poucas empresas de dirección típica menor, en cambio destacan as de media de maior, cosa que mentres que nas outras é ao revés. É unha forma de explicar, xa víamos na táboa, pero así tamén nos axuda a explicar por que nos é significativa a asociación. Por lo tanto, podríamos decir que para este atributo o grupo 1 aparece diferente dos demais porque as súas empresas tenden a ter desviación típica media e maior, está infrarrepresentado por desviación típica menor, mentre que nos demais pasa ao revés.